No ano 1968 atopamos na Universidade de Compostela a meirande parte dos protagonistas da nosa historia. Unha nova xeración de estudantes chamados a ser os pais da nova canción galega. Daquela, Santiago tiña a única universidade de Galicia e digamos que era unha cidade diferente a hoxe en día. Era unha mistura entre la Casa de la Troya e a Casa da Collona, absolutamente certo. Yo iba mucho con la Tuna, no era universitario, pero era muy amigo de mí, me gustaba toda la juerga, me gustaba. Llegamos casi a desprezar totalmente eso. Santiago era un lugar especial. Nesa cidade plácida parece algo excepcional o concerto e a chegada do cantautor Raimon a Santiago de Compostela. Al vent, la cara al vent. Y yo tengo un recuerdo vivo porque era algo impensable. Raimón era un estandarte da revolta estudiantil. Así nacerá Voces Ceibes. Ti viche Galiza, teus campos cheos do sangue. Eu asisto ao que é o primeiro recital de Voces Ceibes, que non é o da Facultade de Medicina, que oficialmente é o primeiro autorizado, o primeiro público, pero hai un anterior que é semiclandestino, e certamente no que hai un auditorio máis restringido, que é en marzo do 68 nunha taberna da Rúa Nova que se chamaba El Cosechero. Sempre que paso por ali reparo naquel portal e hoxe hai un establecemento de non sei que, pero xa non hai unha taberna. E Benedicto ese día inaugurou, puxo a primeira pedra do edificio de Voces Ceibes. Todos os asistentes ao concerto de mediciña que dimos Xavier, Vicente, Xerardo e máis eu eran estudantes, menos 3 ou 4 persoas. Benedicto, no seu libro Sonata de Amigos, lembra que só había 2 profesores, Carlos Alonso del Real e José Antonio González Casanova. Recuerdo que vinieron un grupo de estudiantes a contarme que constituían un grupo de canción gallega, en gallego, y que, bueno, que qué opinaba. Y yo les dije que me parecía, una idea magnífica, y me sumé a ellos. La verdad es que me encontraron, y todo lo que yo pude hacer, pues lo hice por ellos. Quen tivera 20 anos para non sentirse tan soio. Todo o mundo estivo no concerto de medicina. Bueno, non é verdad, non todo o mundo estivo no concerto, pero que non estaba cheo. Estaba cheo, era o salón de actos de medicina, estaba absolutamente abarrotado, estaba ateigado de xente. O éxito de asistencia foi manifesto, escribe Benedicto. Repartíronse 2000 cancioneiros. Se tiveramos paciencia para sumar os que nos últimos 30 anos aseguran que estaban ali aquel día, pasarían de 6000 os asistentes. Eu tiña un examen de oftalmoloxía ese día, pola tarde. E quedei un pouco dubitativo si ir ao examen ou deixalo para extraordinario. Cando cheguei á facultade vin a cantidad de xente que había aquí. Dixen, non, hostia, eu quedame aquí, non? Xa probarei a oftalmoloxía en outra ocasión. Eu estaba nerviosísimo, non? Pero a mí non me saía nada, os dedos non me funcionaban, así que tiven que improvisar acompañamentos distintos dos que eu facía habitualmente, simplemente porque non era quen de manter os dedos colocados. Non era moi consciente do que estaba pasando, non era moi consciente de que estaba facendo un acto histórico dentro do que foi o movimento social daquela época
co recital xa mítico do 68. Recordo un momento especialmente emotivo, non? Que foi o momento no que Xavier estaba cantando Longa noite de pedra. No momento máis intenso do poema houve unhas campanadas ali no fondo que fixeron de acompañamento do que cantaba Xavier. Foi realmente emocionante, non? Quedamos todos como así, no, canta. E eu morrei. Foi unha emoción grandísima que, lóxicamente, fixo medrar a rebeldía en todos nós, a rebelión en todos nós, non? Nesta longa noite de pedro. El que me llamó más la atención fue Gerardo Moscoso. Gerardo Moscoso, que además parece ser que venía de México, no tenía, sus padres eran emigrados mexicanos y tenía un cierto aire mexicano, me pareció especialmente tierno y bondadoso. Y artísticamente yo creo que le supo sacar al gallego esa dulzura, pero convertida en, casi diríamos, en arma de fuego espiritual, claro. Comparaban un pouco a miña música coa miña corriente musical que eu traía. Eu cantaba rancheras antes de cantar en galego, cantaba rancheras desde neno, ou cantaba cancións mexicanas ou boleros mexicanos que ao mellor tiñan algunha influencia naquela canción, porque non entendía moi ben o éxito o impacto que había causado o Requiem 2. Eu son galego, nacido en México, fillo de emigrantes de un país que nunca reconoceu a dictadura de Franco, o cal facía que a cuestión burocrática miña sempre fora moi tediosa e moi dificultosa e facíame moi vulnerable ante a represión e ante as autoridades. E despois do recital, bueno, aquilo para min empezoume a cambiar a vida de moitas maneiras, non? A represión tamén foi forte nese senso, burocrático, non? De investigación, de citas na policía e veñedalle, non? Cousas que os que habían nacido aquí e tiñan pasaporte español era de maneira diferente. Realmente era un personaxe moi diferente ao resto dos Ceibes, porque, en primeiro lugar, era homosexual e iso permitíalle ter unha sensibilidade especial con todo. En segundo lugar, el tiña a nacionalidade mexicana e tiña ese carácter valiente de machotismo, ¿no? de los mexicanos, que era unha contradicción que parecía unha contradicción, pero no. Naquel tempo comunista e maricón era hostia, era de Dios. Entón, bueno, cecais, por eso tamén a miña rebelión non se acomodou en deixa máis, non? E aquí fixen a carreira de médico, e aquí comecei a militar no Partido Comunista, e aquí fixeme comunista, fixeme médico, e aquí participei no recital na fundación dos Voces Ceibes no mes de abril do 68. Entón son moitas cousas que marcaron a miña vida entrar nesta facultade, moitísimas. É unha fonda emoción controlada. Sí. A mí me parece a figura máis interesante e menos recoñecida de toda a historia da música de Galicia. Soy yo de saxofón. Esa mesma noite, despois do concerto, Xavier, Vicente, Benedito, Xerardo e Guillermo xúntanse co escritor Alfredo Conde coa súa dona Margariña Valderrama, non só para falar do éxito do recital, senón, máis ben, para poñerse un nome. Discutimos varios nomes. E finalmente quedou o de Voces Ceibes, que saliu por aí, eu penso que foi Margariña, e fai pouco atopeina en Pontevedra, fai uns días, e díxome
fun eu, aínda que Vicente diga que foi non sei quen, fun eu, digo, eu penso que sí, pero bueno, dá igual quen o dixera, non? Teño memoria de elefante rencoroso, o nome débese a Xavier González del Valle, Voces Ceibes. A miña proposta fora as ovellas negras. Ali onde se atope adapta a cor. Hai unha foto por aí que circulou moito, que está Manuel María cos 4 primeiros Voces Ceibes, Xerardo Xavier, Benedito e Maiseu. Iso é que Manuel era un gran aficionado a esas fotografías dun minuto que chamaban esas que ainda existen ali, que eu non volvín sacar fotografías, que teño que sacar unha cando vai a Santiago. Oh, camaleón, oh, camaleón, oh, camaleón, oh, camaleón, oh, camaleón. As 5 personas que vemos que aparecen aquí nesta foto con tanto encanto cotiá seguramente non eran conscientes de moi observados que viñan sendo todos os seus movimentos. Un informe da Policía Política do 20 de decembro de 1968, que tardaría 40 anos en ver a luz, é moi claro e moi elocuente. Explica que estos 4 cantantes, Xerardo, Xavier, Benedicto e máis Vicente, que saen así neste documento con outras personas, di textualmente con respecto a eles: non debe de permitírsele súa actuación en público. Que aconteceu para que estes mozos idealistas se convertesen en obxectivo prioritario da temida brigada político-social en tan curto espazo de tempo? O meu país é verde, nevoento e saudoso e antergo, é unha xente e un chá. Conceden o permiso para ese recital do Capitol e decatanse do erro absoluto. Había unha cantidad de xente tremenda. Botáronse volantinas dun teatro, que non sei o que explicaban, que eran volantinas nacionalistas. Que lo foi tremendo, porque claro, aí xa daquela Voces Ceibes comeza a estar na órbita do PC, e hai un bo nun momento dado cada vez que había algunha canción, sobre todo nas cancións de alusións a emigración, ao tema político, sub-underground, etc. tal, pois berros da sala tal, e caída de octavillas. É unha folla no vento. Miro Casabella, que por aquela época andaba en Barcelona, ele grababa con Egnixa, con esa editorial discográfica, achegouse a este concerto. Que acontece con Daniel, os que o tiñan desterrado, agora falan ben del. Unha emoción moi grande porque era a miña desembarco en Santiago, era a primeira vez que viña a cantar a Santiago. Santiago era nese momento un sitio, unha plaza onde empezaban a despertarse conciencias por todas partes. Era a primeira vez que tiña lugar a presentación en sociedade de Voces Ceibes máis alá do mundo puramente universitario. Aí estaban algunhas das forzas vivas da época, a intelectualidade, xente comprometida. Xa non me lembraba que había estado ali no concerto de Miro Casabella, de Benedito, que era fillo dun amigo meu, de Rojo Moscoso. A mí me parecía estupendo. Que estuvera Alborda e que estuvera xente conservadora, Sisto Seco, que houbera xente que van a ese día pola mañán, un domingo pola mañán, que van a ese teatro a escutar estes novos cantores, non? Pois eu sempre apoiei todo o que significaba galeguismo en defensa de Galicia, sin saber que algún día me iba a meter en política. Así que as persoas poden estar en todas partes. O importante é ser persoa, que iso é o máis difícil. É Manuel María que presenta o acto, non? O sea, un fervorizado Manuel María, un home vestido dunha forma moi elegante, con chaleque, máis con o seu reloj, o sea, para darlle máis empaque a ese acto reivindicativo, ese acto social. E aquel escenario, o Cine Capitol, digamos que sacaba Voces Ceibes propiamente daquela orixe no mundo universitario. Aí me atopo xente incluso que me sorprende moito, xente do meu pobo, de fala castelán, de familias dali con posibles, porque a universidade iba xente de posibles solo, non? Entón xente de posibles que incluso
incluso filla do que era o alcalde do meu pobo, xente do movimento e tal, e me atopo esta xente desplazada do seu pobo, do meu pobo, que eran de fala castelán, cos seus pais, co seu entorno, para distinguirse de que eran da clase e tal, e me atopo esa xente estudiando na Universidade de Santiago, nese momento en Santiago, falando en galego. Que el concerto demostrou a forza e as posibilidades que tiña todo aquel mundo da canción. Importe un pito, sabrás que gousas a vida, que estás incurso en delito de apropiación indebida. Nesa matiné da Capitol, as novas corrían máis rápido que os panfletos. De feito, esa velocidade e ese afán de chivateo que agora só lle recoñecemos os Twitter e os WhatsApp fixeron que, antes de que rematase o concertos da Social, xa deran conta da importancia do que estaba a pasar ali. A las 11:30 horas comenzó el recital de la nova canción galega en el Cine Capitol con la asistencia de numeroso público. Así comeza o informe. Durante el acto, sigue dicindo, se lanzaron algunos papelitos a tapón que decían libertad. El acto terminó a las 13:10 horas sin novedad. Que pretende a nova canción galega? Así comeza un interesante e sorprendente documento da policía elaborado no 1968, no mesmo ano que naceu Voces Ceibes. Los componentes de la nova canción galega tienen el proyecto de ir recorriendo las localidades principales de Galicia, dando a conocer sus canciones cuyos textos son auténticos ataques al régimen, dejando con ello un sedimento en las zonas rurales que aprovecharán los elementos dirigidos para constituir grupos de presión política. O historiador Xan Fraga rescatou uno dos arquivos desclasificados. Cando me atopo con ese documento policial quedou realmente abrallado, ¿no? Abrallado por unha realidade que había un supercontrol da policía de todos eses membros que formaban parte tanto dos cantautores, é dicir, dos músicos, dos intérpretes, como Celso Emilio Ferreiro, como Eloís Dieguez, como o propio Manuel María, Salvador García Bodaño, Carlos Casares, non? Alfredo Conde, é dicir, a xente que poñía os textos, as letras, e despois todos os compositores. Esos informes eran internos y esos se destruyeron muchos. Y me consta, porque tengo datos de ello, pero los informes eran gente cualificada, porque ellos tenían muchos confidentes metidos en todos los movimientos y alguna gente era cualificada y sabía lo que había. Son 17, 18 páxinas exhaustivas, ¿no? Eu creo que incluso o propio estilo hasta literario, ¿no? do documento chama moitísimo a atención, ¿no? Las consecuencias inmediatas de este movimiento son que se ha producido una revalorización y popularización de la poesía gallega contemporánea, particularmente la que se muestra más cercana a la llamada poesía social. Ousa chegar a facer algún xuízo artístico sobre a falta de calidade de algunha música ou mesmo do galego ruín empregado nalgúna daquelas cancións. Ou sexa que o tipo tiña, como se decía daquela, voluntade estilo. Algúns continuadores da liña dos Voces Ceibes son obxeto dun xuízo severo neste informe cando asegura que las letras de sus canciones son anodinas por su ambigüedad temática y su utilización del castrapo. Fan casi como se fuera unha tesis, ¿no? É dicir, como xurde a canción galega, cales son os antecedentes, despois quenes son os seus principais promotores, quenes son os seus seguidores, quenes son os que escriben as letras, que difusión tivo. A nova canción galega pretende ser, segundo o informe policial, un vehículo para revalorizar el idioma gallego. El texto está por encima de la melodía, exigiéndosele un mínimo de contenido social y humano. Pues o punto de referencia para mí era Raimón. Bueno, Raimón tampouco era un home moi experto en cuestións melódicas nin literarias, pero como ese era o referente, pois, antes ou despois, a verdade é que todos tirábamos por aí, non? Era o que había que facer, ese tipo de canción desgarrada, non? Onde, insisto, o que contaba era fundamentalmente a letra. Van marcando día a día onde actúan, onde non actúan, onde queren actuar, etc. O cal indica de que hai un seguimento, hai un nivel de informantes realmente bo, non? Defínenme perfectamente filomarxista, cousa que eu era daquela,
galeguista, non milita en partido político ningún, pero é compañeiro de viaxe de determinados partidos políticos. A descripción é perfecta. Antes non había técnicos de sonido, había policías. Os conciertos non había carga e descarga, non había producción, non había nada, había policía. Entonces dices tú, ¿qué cojones está pasando aquí? ¿Cómo nos cambia tanto como para...? Pues estaban ali. Estaba ali sentado o tío coas letras, e a mellor un tío sentado na primeira fila con os textos que ibas cantando o que iba dicindo. E non máis, non? O sea, estaba ali, e se cantabas un texto que estaba prohibido, pois a consecuencia sería a mellor unha multa que che chegaba por orden gobernativo. Se cantabas algo que estaba prohibido, había un altercado donde a xente se, tal, non sei cá, pois podía coller, poñerse de pé, suprimir o acto, queda clausurado e tal, ou así, non? Habían uns tipos que sabías cales eran cando estaban pasando as follas. Esos eran os da brigada político-social que le chegaba da censura. A partir de aí, se nos pasábamos, multa. Denegado era vermello, autorizado era azul, despuñanche o puño, entonces con esas letras que enviabas, te remitían, pues sabías as que podías cantar e as que non. Si te pasabas, porque cantabas unha que estaba denegada e tiñas a mala suerte que había un policía dentro público, te denunciaban e pagabas multa. Multa de, vamos a ver nas imágenes as noticias da época, de 25.000 pelas no ano 70 e tanto, unha fortuna. En Lugo, un recital que se chamaba entonces de Viviano, donde o Viviano e Benedito creo que lles deixaran unha canción nada máis, así. Entonces se limitaron a cantar esa canción durante 20 minutos. Entonces era unha especie de mantra repetiendo que era a loitar, porque a canción era no Vietnam, a loitar, e así estuvimos como 20 minutos. En Lugo pasan cosas que non pasan en outro lado. Tuvemos que cantar aquela canción 10 veces. Eu, a memoria fallame, pero hai quen di que era no Vietnam. A xente debeu quedar no Vietnam. Pero pode ser o Vietnam. O asunto era que tuvemos en un concierto con unha sola canción. E cada vez lle dábamos máis énfasis. E acórdame que fomos reprendidos polos señores, los del traje negro allí, que nos decían, nos facían así como, menos ímpetu. Acórdame de eso, hai testigos vivos que saben desta anécdota que foi así, que tuvemos con unha sola canción a utilizar, terá que improvisar. No Vietnam, morre a liberdade, O dosier da policía franquista tamén lle dedica atención a un tal Andrés Lapique do Barro, que non é outro que Andrés do Barro, estudante de náutica e natural do Ferrol, aínda que matiza que do Barro non está encuadrado dentro de la canción protesta sino comercial, habiéndose popularizado a través de su canción O Tren. O informe concluye que cuando estaba anunciada su actuación en el Hotel Sarga de Cabañas en el verano de 1968, Andrés do Barro no llegó a actuar por carecer de permiso. O tren galego, o tren castelán, o galego todo prohibido. Ou xa tiña grabada, entón paseina poñendo o tren portugués. E pasou, e non sei que pasou. Teño un inmenso respeto pola figura de Andrés do Barro, como non pode ser menos, por parte de quen levou o idioma galego aos hit parades. Daquela comentábamos que era un invento Andrés do Barro, é certo que se dixo un pouco do Ministerio de Información e Turismo, que Fraga estaba interesado en promover aquela canción contra da nosa, contra Voces Teibes e tal, tampouco. Cando eu cantaba en galego me metían na cárcel. Eu cantaba o tren. Dime tío que ten o tren de política. Sabes? Naqueles tempos buscaban ese... E hoxe buscan o voto político falando che en galego. O buscan pola mediación túa. Isto é, perdona, que non xo digo así. Que pinto eu cantando en galego? Para iso canto en castelán ou en inglés ou que me den a gana. Andrés foi unha referencia dunha lingua que quería expresarse
cando non era fácil de expresarse nesa lingua. Hoxe é moi fácil para todos. Hoxe non che poñen ninguna traba por cantar en galego en ninguna televisión nin nacional nin autonómica, non só de Galicia, sino de outro lado. Daquelas había unha certa dificultade. E o Andrés sempre foi dicindo eu canto só en galego. Me llamo Andrés Lapiqué do Barro y os presento unas cuantas de mis canciones. Hoy son en gallego porque así las he sentido y porque quiero colaborar con todo interés y cariño a dignificar mi idioma materno, caído durante muchos años en el más cruel menosprecio. Houve un certo sectarismo pseudo-revolucionario mesquiño, sin dúbida, que se reu de Andrés do Barro, non? Foron moi injustos con ele, non? Moita xente foi moi injusta. Era unha música popular galega simpática que facían moito polo idioma, non? E algúns levaban excelentes letras, algunha de Xavier Alcalá. Que era máis rendible para a brigada social. Uns tipos que chegaban ali e cantaban algo que tiña un contido social reivindicativo forte, tal, porque entón parábanos por iso, polo contido. Eran moi fáciles de manexar, pero que facías cuns tipos que lle cantaban a unha rapaciña nova Ronsel de frescura? A ver, que faz con eles? Por onde lles das o pau? Eso foi unha decisión consciente de personas que tiñan ou que tiñamos un compromiso galaico, o sea, un concepto dunha Galicia distinta, un concepto dunha Galicia singular. Era máis difícil darlle pau a Andrés que darlle pau aos moceceibes. Logo, nós estábamos a facer un labor de barrene moito máis sutil cos outros. E a mí non me queda ninguna dúbida. Foi un pensamento que funcionou dentro duns rapaces que éramos sistemáticamente contrarios ao sistema. O malo é que Andrés do Barro xurde no medio dunha dictadura, non? E o malo da dictadura, como teño dito mil veces, é que crea contradictaduras. É dicir, contradictadura, créase unha contradictadura conceptual e estética. Na que hai unha chea de cousas que son malas, porque tal, oiga, ninguén se para a analizar a cousa. Co tempo, Andrés do Barro converterase nunha figura respectada, un éxito que non podemos entender sen a figura do seu produtor, o propio Juan Pardo. Non me hables, non me hables. Juan Pardo foi o number one. Estuvo nos pequeniques, nos brincos, Juani Junior, solo produjo a todo o elenco, non só a Andrés, desde Camilo VI a Rocío Jurado. Juan Pardo creo que es un gran fenómeno como productor, tiene talento para buscar artistas, buscar canciones y buscar arreglos y ayudar en las canciones. Andrés non era músico profesional, Juan Pardo si era músico profesional. Naquele momento tiña as mellores orquestas, os mellores estudios de grabación. É dicir, eu penso que Andrés do Barro sin Juan Pardo non chegaría onde chegou. Andrés, que desde o punto de vista da puridade era un moi mal cantante, porque tiña unha voz de pouco valor. Era un hombre que tenía una inspiración fresca, muy pegadiza, muy fácil, o tren, corpiño xeitoso, pero no era un gran cantante, ni siquiera era no afinaba moi bien. E ademais non ensaiaba nada, desafinaba e todo o que queiras. Que feitura levaba no seu camiñar. Era simpatiquísimo, arrastraba a xente, era charming, un tipo que se facía moi agradable. Lembro-me dunha conversación con Juan Pardo pois aproximadamente no anos 70, máis ou menos, que dice que Andrés é capaz de crear unha velocidade de vértigo, é verdad, tiña esa facilidade de crear, esa ingenuidade de crear.
E Andrés tiña algo, que xa un pouco che podo decir o que tiña, me entendes? Aparte de que era unha persona encantadora e maravillosa, era un home que tiña algo que non tiñan os demais. Era tan sencillo, tan apocado, tan tímido, que había que quererlo, ¿no? Y decía, desafina. Pues era un desafinado precioso. A mí me parecía muy tierno, yo es que le tenía un gran cariño. Juan hizo mucho por Andrés Dobarro, pero el germen de la música de Andrés Dobarro estaba dentro de Andrés. Andrés era un diamante en bruto. Andrés tenía mucho talento dentro, Juan supo encauzarlo y eso le hizo funcionar muy bien. Lle teño escoitado a un gran sabio deste asunto, que o Nonito Pereira, que o mellor de Juan Pardo é que deixou que Andrés fose Andrés. Tengo una anécdota que es muy simpática, que es que un día coincido con Juan Pardo. ¿Viste? A mayor producción que fixeches ti, Juan, foi a de Andrés Lampique do Barro. Mira, non fixeches nada. E que? Pero que dices? Que non fixeches nada. Que fuiches tan listo, tan inteligente, tan buen productor, que deixaches que Andrés do Barro amosara a súa personalidade, a súa frescura. Que se desafinaba, que se non sei que. A mellor produción que fixeches. Non haber feito nada. Cuestión de ella. Vive en Mallorca, paisano. Algo a terra esa, Son de perro. ¿Cómo que de perro? Unha canción exemplifica millor que nada a frescura que Juan Pardo tentou transmitir no disco de Dobarro. Trátase de Vou a Bueu, tema inspirado no himno pacifista da Plástico No Band de John Lennon e Yoko Ono, Let's Give Peace a Chance. Si Vou a Bueu, pois foi unha canción que Juan Pardo mandou tocar en plan libre. Hacer lo que queráis. Se sabía cando comezaban as grabacións, pero non se sabía cando acababan. E aquilo estaba nunha zona de alto nivel de señoras ao servicio do público. Para que logo falen da Plástico No Band. Pois aparecían por ali para facer compañía e compartir algún whisky que outro. O que fai dunha voz de bella é o pianista noso. Ya te digo, unha grabación de amigos. Porque temos que ter en conta que éramos moi pequenos, que agora se di, pero un rapaz que non ten 18, 19 ou 20 anos non é nada máis que un neno con tamaño de home, non? Mira do río chegar onde a mí o ruido da chará. Seguindo a estela de Andrés Dobarro, Juan Pardo triunfaría cantando tamén en galego a célebre Charanga, unha decisión que, sen embargo, suscitou máis dunha polémica. La salida de los Voces Ceibes fue antipática. Arremetieron contra Andrés Dobarro y contra mí. Comentáballe Juan Pardo a xornalista Natibel Preciado. Y ya he dicho que lo que yo hacía era cantar algunas letras de canciones actuales en gallego, pero sin más pretensiones. Que pasaba con Juan Pardo? Que se decía moito que había unha envexa, unha rivalidade, incluso unhas relacións bastante conflictivas. Juan Pardo ideolóxicamente era moi distinto a Andrés. E o que rodeaba a Juan Pardo moito máis distinto. Xa non penso que foran personas que tuveran o mismo concepto da política ou do compromiso. Juan Pardo decía que, cando falaba de los gallegos de Voces Ceibes, decía que era un montón de corderos que estaban guiados por el Partido Comunista e tal. O sea, unha ofensa que naquele momento era peligrosa, non? Benedicto, Miro Casabella, Suso Bahamonde, Viviano, Moscoso. Esta gente
fue la que hizo posible que la música gallega empezase a funcionar. Se consideraban, y con razón, punta de lanza de una reivindicación nacionalista, todavía no se llamaba nacionalista, una galleguista, una reivindicación, y consideraban que habían sacrificado su vida y sus posibilidades de ser artistas populares por defender la causa, y la causa era la lengua gallega. Es absurdo cargarte a los que no hacen lo mismo que tú, dijo Ampardo. Es un error imperdonable. Yo canto al amor, a la naturaleza, al paisaje, a lo que me parece, pero no me metivo nunca con los que dan otro sentido a la música. Porque non podía cantar Juan Pardo en galego. Qual era o problema? Es que aquí tamén che daban carnes de como tiñas que falar ou como tiñas que cantar, cando facía que che daba gana. É dicir, o que pasa con uns tuvieron éxito e outros non tuvieron éxito. Yo divido la música gallega en dos partes. La música comprometida, social, política, ideológicamente, y la música comercial, que era hecha para vender, con el objetivo de hacerse popular. Lógicamente tiene que haber un choque. Dice, hombre, yo que he sacrificado mi vida y mi posibilidad de ser popular y famoso por luchar por la causa de la lengua gallega, y llega otro y vende mucho cantando en gallego sin haber hecho ninguna pelea, duele. Los Voces Ceibes, engade Juan Pardo, imitaron a los catalanes, pero no tenían calidad suficiente para estar a su altura. No basta decir cosas importantes, es además necesario decirlas bien. La música comprometida no aspiraba a salir demasiado de Galicia. Quería hacer el trabajo dentro de Galicia y convencer a la gente de que había que rebelarse contra lo establecido con el idioma, que era nuestro punto fuerte en ese momento, ¿no? Y lo hicieron, y lo consiguieron. Lo que pasa es que yo dudo que muchos de los que se han sacrificado pudieran sobrevivir en un mercado normal. Yo creo que de los distintos grupos de las distintas lenguas de España que se cantó, creo que los gallegos fueron los que tuvieron más dificultades para poder digamos, salir y poder cantar un pouco en todas partes. Non demos realmente cunha maneira aquilo que se falaba, chegar ao pobo, tal e tumba, non demos realmente coa fórmula musicalmente falando. A música era pouco... non se mantiña, claro, pero a función cumpliron, unha función espléndida de combate, de loita. Que curiosa e que injusto é moitas veces a propia historia cos pioneiros. Nese momento en que cantar en galego pode ser incluso algo rentable, eles desaparecen como grupo. Un home pola rúa camiña sin presa, quere fumar un pitillo, mais non pode ser, faltanlle cartos pra podelo ter. Pensa, non pensa. Os anos non foron precisamente xenerosos con Voces Ceibes, sobre todo cos... Penso que é un feito descoñecido neste momento na xente máis nova. Creo que tamén foi como un movimento que moi pronto desapareceu, non continuou, porque era moi difícil aquí poder vivir da música, dese tipo de música. Eu penso que non interesou moito a canción de Voces Ceibes. E agora, bueno, pues, o feito é que non hai ninguén que colla as cancións e as versione, faga unhas versións novas. Non existen as cancións dos Voces Ceibes daquela época. Despois de 40 anos chegaría ese recoñecemento a ese grupo de cantantes. Foi durante a exposición de Ricardo Gurriarán sobre o movimento estudiantil do 68 en Compostela.
Eu creo que fomos positivos, sí. Non hai tópico en ese sentido do 68ismo. Éramos especiais, en no sentido en que cada xeración o é, non? O cruce de cousas que había en nós correspondía a aquel momento. Hai unha canción que é determinante que é o meu país, de Miro Casabella. Digamos, o meu país é unha canción moi seria, moi ben trazada, impecablemente cantada, e é unha canción así moi alimenticia, que non debería, o sea, debería sabela todo o mundo, que son desas cousas que algún día vai haber que falar, a ver por que non se sabe nada desta cuestión. Bueno. Que quece na lareira e aló nas carballeiras botar rir e unha folla no vento, alento e desalento o meu país. O meu